falta que fiaron Jesús Varela e Manu Rodríguez e que acabou culminando Joselu. Que outro equipo, Tito, o Racing e o Compostela, que mantiveron bastante a liña do ano pasado, unha liña continuista, e estades a dar bo resultado. Sí, o único que lles faltaba era collerlle a medida da categoría, por eso a mellor esos inicios dubitativos, pero creo que son dous equipos ben confeccionados, tanto de once inicial como de plantilla. Aquí estamos a ver a xogada polémica do partido, esa expulsión, cartón vermello directo para Catú, se o árbitro di que hai penalti, hai cartón vermello, e o que non vexo... Porque odio o árbitro, pero vamos. É que o penalti que Catú chegue a tocar o xogador do Caudal. Tamén hai que suliñar o paradón que fixo impresionante a Adrián Laureda. En este tipo de accións nos que non cometes penalti, que aínda por riba te expulsan. Bueno, agardemos que lle quiten o cartón vermello directo a Catú. Vimos aí unha xogada da segunda metade, Borja Navarro... É que isto non sei, que lle pasaría con Joselu? Pois foise a cabeza, a Pantiga... Isto é ridículo. É que non ten explicación, claro. Vamos a ver, hai dos accións aquí que para min, claro, o Caudal vai último, non? Me explican por que vai aí. O gol, un xogador que recorre 60 metros solo que non o paran, é esta acción de un xogador, non? E prácticamente o Caudal estaba metendo na súa área o Compostela e esa expulsión, ese equilibrio de forzas foi o que lle deu a posibilidade ao Compostela de vivir con tranquilidade os últimos minutos. Este o 2-0 marcado por Joselu despois dunha longa conducción. Joselu que xa se pon con 5 goles tamén entre os mellores realizadores da categoría. Mentres estábamos a ver esta promoción, Tito Ramallo dicía, vaya partidazo, efectivamente, partidazo a vender a semana na Malata entre o Racing de Ferrol e o Compostela, seguro que vai haber un gran espectáculo. Seguimos analizando esta xornada da segunda B, cun Celta B que non pasou do empate. Foi, eu creo que a gran pena deste domingo, o Celta B que se adiantou por dúas veces no marcador diante da Sociedade Deportiva Logroñés, e nas dúas conseguiu empatar o equipo da Rioxa, un Celta B que comezou moi ben esta primeira oportunidade de Borja Iglesias. Aí estaba o presidente, a última vez que fora o presidente ver o Celta B, levaran 6 en Zamora, hoxe polo menos quedouse cun mellor sabor de boca. E este o 1-0 marcado por Borja Iglesias, que faría os 2 goles do Celta B. Por certo, que hai outro derbi entre semana, o mércores, en Santiago, Compostela-Celta B, que tamén non será retransmitido pola segunda canle da Televisión de Galicia, pero tamén invitamos a todo o mundo que se achegue a San Lázaro. Os invitas ti, non? Invito. Non digas certas cousas, sobre todo as que poden quedar grabadas. Penalti de Pablo Pérez a favor do Logroñés, que transforma Iñaki Toledo. Na segunda metade, oportunidades pro Celta B, esta ocasión, e a xogada do 2-1. Realmente, Tito, adiantarse 2 veces en segunda B, non aguantar ese marcador, deixa un... Sí, pero bueno, creo que... Baste frustrado ao final do partido. Sí, pero de momento para o Celta B ten perdón, vamos a decirlo así, non? Por qué? Porque, bueno, é un equipo filial e ao mellor na súa idea non está a especular cando te pos por diante, non debería, non? Este é un golazo, por certo. Unha volea extraordinaria de Javi Torres, foi o definitivo empate a 2, un Celta B que leva 18 goles encaixados e o equipo do grupo que máis goles leva encaixados, sen embargo está entre os 8 primeiros clasificados, que tamén é unha boa nova, e incluso puido acabar a xornada máis arriba se Taylor chega a aproveitar esta oportunidade tan clara que salvou, aí como boamente puido, o porteiro da Sociedade Deportiva Logroñés. O Celta B que empatou nesta xornada, tamén empatou o Coruxo na estrea de Rafa Sáez. Estrea de Rafa Sáez, bueno, ia un campo complicado como o do Tropezón, campo de herba artificial, un campo pequeno, estreito. Tan estreito que as imaxes tamén son máis estreitas. E ao final, empate a 0, eu creo que non está mal para comezar, aínda que o Tropezón sexa, por lógica, un equipo da zona baixa, pero, bueno... Home, creo que está ben, 2 días na máis de traballo, acabas de aterrizar, o primeiro que pensas, primeiro en ganar, por suposto, pero por lo menos... Esta foi, Tito, a ocasión
unha boa ocasión de Antúnez. É raro, Antúnez, esa situación se sole marcar. É lóxico, supoñemos que é lóxico, pero Rafa non fixo nin moito menos unha revolución no equipo, prácticamente sería un 11 titular que asinaría Antonio Gómez. Bueno, é o normal, é o coherente, creo que Rafa é un tipo coherente que ten moita experiencia e o único que ten que facer ahora mismo era darlle tranquilidade ao grupo despois dunha semana complicada para todo o mundo, por suposto, e nada máis. Aí vimos un cartón amarelo a Fernando, esta oportunidade foi das máis claras que tivo o tropezón nese remate cruzado de Luis González e un Coruxo que tamén dispuxo de ocasións para levar o triunfo. Podemos dicir a fin que o resultado de empate non se pode considerar ni moito menos como inxusto, ese resultado que deixa o Coruxo aí 16º con 2 puntos por riba do descenso. Volvendo a casa, logo de disputar este partido, está a expedición do Coruxo e con eles Rafa Sáez, que como non se despediu de nos aquí en persoa, pois xa me queremos despedirnos aínda que sexa telefónicamente. Rafa, que tal? Que tal, boa noite, Óscar? Que tal a estrea? Bueno, ben, penso que, como decíades vos aí, no? Unha semana un tanto convulsa, o equipo tamén viña a perder na casa cunha derrota moi dolorosa, que son 5 goles, e a verdade é un pouco, pois eso, tratábase de dar un poquinho de estabilidade ao equipo, de salir adiante deste partido. Lóxicamente, sempre pensamos na idea de gañalo, pero, bueno, tamén nos topamos con un equipo que na súa casa, ainda ao anterior partido que anolla o Logroñés, 2-0, é un equipo que é moi incómodo porque mete o partido nun ida e volta que é moi complicado de controlar e ao final a verdade que pudo gañar calquera dos dous e o empate penso que reflexa moito o que foi o partido. Rafa, non sei se queres comentarlle algo aquí a Tito Ramallo, que sabes que ocupa o teu sitio desde hoxe no en xogo. Non sei se tes algún consello que darlle, se algunha advertencia sobre algún de nós, non sei. No, é simplemente que o disfrute como disfrutei eu, que seréis elevar, que está moi ben acompañado, que sodes un grupo de profesionales extraordinario, é un magnífico grupo de persoas e que o vai disfrutar moito e que vai a ser un gran aporte, non, para o que é o programa en sí, en definitiva para o fútbol galego de segunda vez e terceira, porque creo que é un especialista tamén moi preparado para poder estar neste tipo de líderes. Algunha mensaxe para Rafa, Tito? Nada, que teña moita sorte, que lle vaya ben, que manteña esa línea de fútbol que el ten e que nada, que toda a sorte do mundo e que tamén quero porque hai que darlle tamén ánimos a Antonio, que bueno, que o fútbol a veces é así e bueno, os adestradores sabemos que entramos e salimos desta maneira, non? Bueno, pois nada, Rafa, moitísima sorte, moito acerto e un abrazo. Estivemos encantados o tempo que estiveches aquí, de verdade que sí, moitísima sorte. A vos, gracias, sabes que para mí o sentimento recíproco. Un saúdo. Un saúdo a Rafa e moitísima sorte nesta etapa no banco do Coruxo. Perdimos un gran comentarista, agora temos outro, e o Coruxo quitáis gañe un gran adestrador. Gus, imos co Ourense, que segue sendo líder da categoría. Rematamos co Ourense, que comezou a xornada na primeira posición, perdía o sábado, pero mantivo o liderado. E isto danos unha idea da igualdade que hai neste grupo primeiro da segunda división B, que non acabamos de situar moi ben os equipos, porque dos 5 primeiros non gañou ningún, non gañou nin o Ourense, nin o Racing, nin o Oviedo, nin o Zamora. Están sumando poucos puntos os equipos deste grupo. Sí, pois o Ourense, a pesar de perder, e tendo un partido menos que o Racing, que o Oviedo e que o Zamora, segue como líder. O Ourense que encaixou o gol nunha saída un pouco precipitada de Pato, o tanto marcado por Herreros. Un club deportivo Ourense que levaba 5 vitorias de xeito consecutivo. Tampouco se lle pode pedir Tito a Ourense que vaya a gañarlo todo, ¿no? Para nada, creo que vaya con ese ritmo. No, creo que están facendo unha temporada espectacular, creo que acertaron moitísimo nas incorporacións para o grupo este ano e penso que, mira, o están facendo tremendamente ben e, bueno, o fútbol tes que perder. Por certo, que esta é unha xogada polémica, penalti por mans de Josu, que ademais lle custa a expulsión, cartón vermello directo. Sí. Foi prácticamente co que acabou o partido, o tanto marcado polo Logroñés e un Luisito que ao final do partido estaba máis que cabreado. Jugar 14 contra 11 e despois 14 contra 10, pues ningún equipo es capaz de aguantarlo. Y hoy nosotros no fuimos capaces de aguantarlo. Es vergonzoso lo que nos pasó hoy aquí, pero de verdad que sentí auténtica vergüenza. No le puedo decir nada porque ya si le digo me caen 30 partidos, si le digo algo. Y preferí callar porque hoy un día te dan, otro día te quitan.
origin of the phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Ourense Coruxo, outro gran partido con Luisito, agardemos que máis calmado, non pasa nada, home, que é unha derrota nada máis.